Imos a comprobar ata que punto se fai boa ciencia en Galicia. O noso convidado é un biólogo que traballa na Universidade de Vigo. O seu nome está na listase dos 3.000 científicos máis influentes do mundo. E, ademais, un home que non se morde a lingua, moi crítico. Por iso, imos a falar das súas investigacións, pero tamén imos a falar e tratar de sacar ideas e iniciativas que permitan que Galicia poda valorar os seus científicos. David Posada, un verdadeiro prazer estar aquí hoxe contigo en Soño con Ciencia. A miña primeira pregunta é polo teu cargo. Sempre escoito que é vostede un biólogo computacional. Sí, ata o de agora a miña investigación en bioloxía, eu son biólogo, pero as ferramentas que utilizo ata o de agora, nos últimos anos mudou un pouco isto, pero foi sempre a computadora. Facer cálculos, facer modelos, sempre traballando sobre o ADN, sobre o cambio de ADN a través do tempo, a diferentes escalas, iso chamase biología computacional, ¿no? Os xenomas, o análisis matemático estadístico dos xenomas, sempre para responder a preguntas biolóxicas, non é para responder a preguntas de computación. A computación é unha ferramenta, e o objetivo é a biología. Neste caso, nos últimos anos, eu centreime no uso de computadoras, pero agora estou facendo outras cousas tamén. E ademais é xenetista tamén. Sí. Como digo, os cálculos que fago na computadora son sobre ADN, sempre, sobre secuencias de ADN, sobre xenomas. Vostede, para explicar moitas veces as investigacións que leva a cabo, utiliza un exemplo moi bonito que é o de Darwin, o árbore da vida, non? Sí. Como é? Para mí, eu son tamén definiríame como filoxenetista, non? Eu sempre vexo un árbore detrás da vida, de calquera, todos, probablemente, o principal... Unha das principais contribucións de Darwin foi que todos estamos relacionados, ¿no? Por unha xenealoxía, por unha árbore. Todos descendemos dun único ancestro, dun organismo, e as especies surxen de outras especies, ¿no? Ese continuo, esa árbore, que todos entendemos o que, ¿no? A xenealoxía, os avós, ¿no? etcétera. En este caso son especies, os nosos avós, ¿no? etcétera. É a unión da vida. Eu non podo visualizar, ¿no? o cambio das formas e dos xenes sen pensar nunha árbore, non? Esa é unha metáfora, pero é unha realidade ao mesmo tempo. Traballa vostede nas investigacións xenéticas relacionadas co cancro. Este é o último proxecto, o proxecto que acaba de empezar realmente, o 1 de outubro é o inicio oficial do proxecto. A idea é aplicar estas ideas de evolución de árbores, de xenealoxías, ás células tumorais, non? O cancro é un proceso evolutivo de adaptación. Que quere dicir isto? Que se ven no campo as especies poden pelexar polos recursos, tamén sucede nas mesmas células. Debido a unha mutación xenética, unha célula de repente ten a capacidade de crecer máis rápido, de xestionar outras moléculas de alguna maneira, de atraer vasos sanguíneos, de expandirse, entón se adapta, pelexa, compite contra outras. E as células que se dividen máis rápido gañan esa competición. Entón forman o que é un tumor. Un tumor pódese ver incluso como unha especie dentro de outra especie. É unha nova poboación que compite máis forte, máis agresiva que o resto das células sanas. É un proceso adaptativo, completamente, un proceso darwiniano. O cancro mata moitísimas persoas, lamentablemente. Estamos máis, cada día, un poquinho máis preto de poder atopar unha solución para atacarlo? Sí, eu como biólogo, de novo por deformación profesional, o cancro é un precio evolutivo da medicina, ¿no? É un prezo por ser seres multicelulares, que xenera, o mesmo que hai competición entre especies, a haber moitas células, compiten entre elas, ¿no? Os organismos unicelulares non teñen cancro, ¿no? É o prezo da multicelularidade, de ser organismos complexos. É o prezo tamén da medicina, como moitas outras enfermedades, ¿no? O prezo de que, aunque hai cancros infantis, se vivimos moito tempo, ao final, esas mutacións se acumulan e acaban xenerando un tumor. Se non vivísemos tanto, grazas á medicina, non había moito menos cancro. O cancro vai ser moi difícil acabar con ele.
moi difícil porque o cancro son moitas cousas ao mesmo tempo, son moitas enfermedades distintas, baixo un mesmo nome, non? O que sí creo que se poderán crear e desenvolver novas terapias, non? Que axuden a vida das persoas mellore moitísimo, non? En moitos casos eliminar o cancro, non? Nun individuo, pero probablemente o cancro como concepto non vai a desaparecer. E que despois hai unha componente bastante importante xenética, porque se ven moitos casos de pais e fillos que se transmiten o cancro. Sí. O cancro sempre é unha enfermedade xenética, non? En moitos casos se produce, sempre por unha mutación, pode ser espontánea, non? Unha mutación espontánea que se produce sen que ti teñas un avó ou un familiar afectado, por exemplo, por tomar moito o sol, non? A luz ultravioleta o que fai é xerar mutacións no ADN. Fai que dúas letras do ADN, que son as Ts, se peguen unha con outra. Eso crea unha distorsión na célula. Ou fumar, tamén automutáxeno. Pero logo hai outros cancros que aparecen porque ti heredas unha mutación do teu pai ou da tua nai, con unha segunda mutación desenrolas, aparece ese cancro. Pero hai tantos, eso se chaman cancros hereditarios. Pero non todos os cancros son así. Tamén hai virus, como papiloma, que poden... Hai moitos camiños distintos que xeneran a mesma palabra cancro, pero non ten nada que ver unos con outros. Vostede tamén está moi relacionado co campo da biomedicina. Contanos un pouco que é a biomedicina, que parece que está chamada a ser un pouco a revolución da ciencia. A biomedicina, eu creo que é algo que é moi cercano a xente, que pode ser máis cercano que a propia saúde das persoas, dos familiares. Todos hemos padecido situaciones médicas e biomédicas. Se ben a medicina trata de curar, a biomedicina trata de entender para curar. É como ves. Eu creo que o desenvolvemento de distintas tecnoloxías, entre elas, sen dúbida alguna, as tecnoloxías xenómicas, que han pegado un salto espectacular nos últimos 10 anos, va a axudar moito a entender as bases moleculares das enfermedades. E se as entendemos ben, as podemos atasar, incluso antes de que se produzca. O síndrome de inmunodeficiencia adquirida é unha condición causada polo virus VIH, un virus que ataca o sistema inmunolóxico do corpo humano encargado de combater as infeccións. Cando este sistema colapsa, pérdese a protección e o organismo queda exposto a todo tipo de infeccións, denominadas oportunistas, xa que se aproveitan de que as defensas están débiles. Por iso non é correcto pensar que un paciente poda falecer de sida, xa que son esas infeccións oportunistas as que causan a morte dun enfermo. O SIDA é esa condición que permite que a infección poida desenrolarse. En canto ao VIH, é un virus, como o da gripe, que ten un único obxectivo, crear máis virus. Por si solo non pode, necesita infectar unha célula. O VIH afecta as células T, glóbulos brancos que son os encargados de coordinar o sistema inmunolóxico que pelexa contra as enfermidades. Unha vez no interior da célula, producirá millóns de pequenos virus que ao final a matarán, para despois continuar infectando a outras células. Todos os avances que a ciencia trata de realizar para evitar o SIDA céntranse en interferir nese proceso. Quería poñerlle un vídeo do doutor. Te molesta esta música? Te gusta a ópera? No estoy muy familiarizado con la ópera, Andrew. Es mi aria favorita. Es María Callas. En Andrea Chenier. De Umberto Giordano. Esta es Madeleine. Explica cómo. Durante la Revolución Francesa, la chusma prendió fuego a su casa. Y su madre murió, salvándola a ella. Mira, el lugar que me vio nacer está ardiendo. La película Filadelfia retrata estupendamente o SIDA, unha pandemia que no século pasado, sobre todo, pues, matou a millóns de personas.
gracias a unha investigación na que vostede participou, agora podemos saber a data concreta e o lugar concreto no que surdiu a enfermidade. Foi en África, non? Sí, foi na República Democrática do Congo, na capital, que se chamase Kinshasa, e nos ponemos o momento temporal no 1930, non? Hai un error por aí, que pode 5 anos ou 10, por arriba, por abaixo, pero esa é a data, non? A importancia de poñer un lugar en unha data é entender que pasou, que había, non? Por que ocurría, cal eran as circunstancias sociais e xeográficas, non? En este caso coincide con un período colonial, con unha expansión xigante das rutas ferroviarias, non? Que incluso nos podemos pensar que África estaba completamente aillada, pero un país como República Democrática de Congo movía 1 millón de persoas xa nesa época en tren, non? Si estamos falando da primeira mitade do século XX. E sitúa un contexto xeográfico que nos ayuda a entender o contexto epidemiolóxico, non? Quén foi? Como se produzco? Como se produciu? Neste caso, creemos que se debe a dúas cousas. A contactos sexuais moi particulares de alto risco, neste caso prostitutas, e tamén a campañas de vacinación para enfermedades de transmisión sexuais, é dicir, de uso de seringuillas, sen limpar, etc. Entón, identificamos grupos de riscos moi claros, moi particulares, nunha época, que nos poden axudar a entender outras situacións no presente. Non se chamamos, en un momento dado, non sei se foi nos ou algún periodista, a tormenta perfecta, onde coinciden as situacións. Pero a vida é así, as epidemias son así, son circunstancias particulares nas que se produce unha mudanza da situación e logo non hai quen atrape. O SIDA tivo varios intentos, esos ten diferentes nomes, diferentes grupos de expandirse, que se quedaron en África, non tiveron éxito, pero hubo un que sí, que foi este. Este está, desgraciadamente, en todo o mundo. Tínhamos moitas razóns para ver aquí hoxe, doutor Posada, pero unha, sobre todo recentemente, que a revista Nature, unha das máis importantes do mundo, acaba de publicar unha listaxe cos 100 artigos científicos máis citados da historia, entre eles está un seu. Bueno, sí, eu quero quitarlle un pouco de bombo a iso, porque está ben, é unha boa noticia para min, pero non debemos confundir iso con os mellores 100 científicos da historia, ou nin sequera cos mellores 100 artigos da historia. Por que? Porque, en este caso, é un ranking basado no número de citacións. Nos, cando facemos ciencia, comunicamos os resultados mediante a escritura de artigos científicos. En eses artigos científicos nos referimos, citamos a outros traballos. Está moi ben que un traballo sea citado, iso indica que é útil, que é popular, que sirve para algo. Un traballo que ninguén cita é un traballo que ninguén lee, entón non sirve. O que ocorre é que hai descubrimentos tan importantes que xa os asimilamos, e cando escribimos artigos non citamos ese descubrimento. E a paradoxa fundamental, por exemplo, é a do descubrimento do ADN. En 1953, Watson e Crick descubren a estrutura do ADN, pero agora, nestes momentos, ninguén, cando escribe un artículo e fala ADN, pon Watson e Crick 1953. Entón, ese paper non está nesa lista. É un paper moitísimo máis importante, probablemente, que calquera dos que están nesa lista. Dito isto, que creo que é importante diferenciar esta lista da lista dos hitos, dos fitos máis importantes da historia, eu creo que indica, para mí, faime estar contento con o meu traballo, porque indica que o que eu fago é útil. Trátase, neste caso, dunha ferramenta de análise de secuencias de ADN, unha ferramenta bioinformática. Como outros moitos dos artigos desa lista, que son métodos de laboratorio e métodos computacionais, que son métodos transversais. Porque se eu teño un método de secuencias de ADN, hai moita xente que traballa con animais, con plantas, con bacterias, que utiliza. Non está restringido a un campo pequeno. Entón, é normal que teña moitas citas. É verdade que hai moitas ferramentas que non teñen tantas citas. Hai outras listaxes que din que vostede tamén está entre 3.000 científicos máis prestixiosos do mundo. Bom, está relacionado, máis citados tamén, está relacionado con estes artigos. Eu tiven a sorte de estar nun momento adecuado, de ter unhas ideas
que foron boas e útiles, sobre todo, non complicadas, sinceramente, realmente non. Estas ferramentas son moi sinxelas, pero foron moi populares, non? Foi no momento susto. Estas ferramentas, bueno, son moi citadas, entón, xeneran que sí, que sea uno dos científicos máis citados, non? Neste campo, no meu campo. Vostede decía antes de comenzar o programa, que nunca se morde a lengua. Gustaríame que empezáramos a ser un poquinho críticos. Para empezar, estamos falando de lectura científica. Que lle parece que o periódico máis leído neste país é un periódico deportivo? Os dous, non? Me parece máis leído. Son... Que me parece? Bueno, é sintomático, non? De que neste país a ciencia non importa moito, non? É dicir, o digo con total sinceridade, non? Está claro que os gobernos non se mollan pola ciencia, eso as cifras o demostran palpablemente, non? Os científicos nos hemos expresado múltiples veces, non? Sobre a falta de visión e de interés na ciencia. Hai unha relación, unha correlación linear entre o porcentaxe do presuposto que se invirte en ciencia dun país co Producto Interior Bruto per cápita. Os países máis ricos son os que invirten máis en ciencia, eso está demostrado, ¿no? Hai unha relación moi clara, e iso non se quere ver porque é unha inversión que dá froitos a largo plazo, a longo plazo, iso non interesa a política. A política é inmediata, o que interesa son electoralistas sempre, ¿no? Interesan os votos, non interesa que dentro de 10 anos a xente viva mellor, ¿no? É unha opinión clara e dura, pero creo que moitísima xente vai estar, ¿no?, de acordo conmigo, ¿no? Hai que invertir en moitas outras cosas tamén, pero en ciencia é unha delas, ¿no? A ciencia fai avanzar o coñecemento, e o coñecemento fai avanzar o benestar das persoas ao cabo do tempo, non dá réditos inmediatos. Entón, eso é a situación. En este país falta cultura, non se a obligación do goberno de fomentar a cultura científica, ¿no? Como fai os gobernos anglosaxóns, onde os científicos teñen renombre, se coñecen. Aquí, se non hai interés, se o goberno non poñe eso nos medios, na televisión, nas radios, nos periódicos, na prensa, na rúa, a ciencia... Hai que divulgala. Hai que divulgala, sí, sí. Hai que divulgala. Esa é a labor do científico. Podo admitir que os científicos españóis, ao mellor, probablemente deberíamos facer moita máis, ¿no? Pero tamén necesitaríamos axuda, ¿no? E ser máis, para ter máis tempo, porque somos poucos comparados con outros países. Entón estará encantado con programas como Soño con Ciencia, non? Creo que é unha labor moi importante, non? As células nai teñen unha asombrosa capacidade de converterse en moitos tipos de células diferentes do corpo. Serven como unha especie de sistema de reparación para o organismo, xa que poden dividirse para repoñer outras danadas. Cando se separan, cada célula nova sigue sendo unha célula nai, pero ademais é capaz de converterse noutro tipo de célula, como unha muscular, un glóbulo vermello ou unha cardíaca. Completada a transformación, o que fan é liberar hormonas que axuden a que o tecido que a rodea funcione de xeito máis eficiente. Poden atoparse en moitas partes do corpo, como a médula ósea, a graxa ou a sangue, e tamén no cordón umbilical dun bebé recén nado. As investigacións con células nai aínda están nos seus primeiros estadios, pero poderían chegar a ser moi beneficiosas para a medicina regenerativa. Explíquenos un poquinho onde estamos agora mesmo. Estamos no campus da Universidade de Vigo, en Vigo. Estamos nun edificio que é a Cidade Tecnolóxica de Vigo, que é onde se sitúan diferentes empresas, spin-offs, que traballan aí más de, ¿no? Que pretenden ter unha relación importante coa universidade, ¿no? Esa transferencia que tanta falla nos fai, ¿no? Que é o movimento entre universidade e empresas, ¿no? E aquí é un incubador desas zonas, ¿no? O campus de Universidade de Vigo, eu estudei a carreira ali en Riba, en Bioloxía, cando non existía este edificio, nin moitos outros, ¿no? Aunque finalmente acabei en Santiago, porque daquela era así, ¿no? Era parte da UCC, a Universidade de Vigo. Uh-huh. Bueno, este é un lugar... Está encantado aquí, ¿no? A mí me encanta este sitio, porque gustame moito, ¿no?, conducir e ver árbores cando conduzco, e ver tranquilo, ao traballo. Creo que está nunha zona moi relaxada, con unha panorámica impresionante da Ría de Vigo, das Illas Cíes. Esta é a miña terra e a miña casa. Hai que ser críticos, pero tamén hai que valorar o que temos, que non é pouco. Nos levamos entrevistados un montón de científicos galegos, e todos cunha excelencia e cun renombre e cun traballo impresionante. Aquí en Galicia se fai boa ciencia, hai bons científicos. Outra cosa
e que non estén valorados como deberían? No, eu creo que sería absurdo negar que os científicos galegos que están aquí, que son excelentes, están aquí por motivos persoais. Non estamos aquí por motivos profesionais, ¿no? Hai outros moitos sitios onde poderíamos ter moito máis éxito, ¿no? Profesional, ¿no? Que nos axudaría. É entendible, ¿no? Como un xogador de fútbol que poda xogar nun equipo de segunda división ou que poda xogar en outro, ¿no? Para ganar grandes ligas hai que xogar en equipos grandes, ¿no? Que quero dicir con isto? Isto é normal, non é nada malo, porque non podemos pretender competir con universidades do nivel de Harvard, Yale, Oxford, Cambridge, non estou dicindo que debamos competir, ¿no? Debemos de mellorar na medida na que sea posible para nas nosas circunstancias. Agora, dentro de España, é verdade que hai comunidades autónomas que han feito unha aposta moi decidida pola ciencia. Máis que Galicia. Máis que Galicia, sí. De que xeito? De que xeito? Vostede que se pudese falar agora mismo, dirixirse aos que goberna aquí a Xunta, que lles diría? Algo así, algo moi concreto. Pois que fagamos algo exactamente igual que o programa ICREA da comunidade catalana ou do programa Iker Basket. Creo que se está empezando a facer algo parecido. Que consiste en? Consiste en un programa independente das institucións para captar investigadores excelentes. Esos investigadores son pagados por esta axencia, en este caso en Cataluña, en País Vasco, son fundacións privadas, les paga un salario e logo os investigadores buscan unha institución que lle ofrezca condicións razoables. Pero poden moverse entre institucións catalanas se non están a gusto, porque teñen o amparo deste programa ICREA, que é un contrato indefinido, con outras condicións. Eu creo que desligar un pouco das estruturas tradicionais, arcaicas, se me permite esa palabra, dos departamentos, das áreas, creo que hai que moverse desas estruturas a algo moito máis flexible, que son os centros, onde haia moita máis multidisciplinaridade, non hai compartimentos estancos, non hai estruturas piramidais, onde a antigüedade, ou a edade, o tamaño dos grupos, sea un mérito per se, cando eso non é un mérito per se. Creo que hai que mudar todo eso. Creo que os cataláns son un exemplo de modernidade dentro de España nese sentido. O sea que os investigadores non deberían estar só nas universidades, entonces, deberían... No, por suposto, nos hospitais, SOPIs, en fundacións que poda haber biomédicas, temos varias, en Galicia, dese estilo, ten investigadores. Creo que é verdade que en Galicia o SUGA representa a maior parte do peso investigador, pero hai outras opcións. Pode ser centros dentro das universidades, non digo que desaparecan as universidades, digo que as estruturas internas das universidades deben de entender a facerse máis flexibles. Que rápido pasa o tempo, señor Pousada, xa estamos rematando, pero quería poñerlle un último vídeo. La ciencia es una empresa colectiva que abarca muchas culturas y se extiende a muchas generaciones. En todas las épocas, y a veces en los lugares menos probables, hay gentes que desean apasionadamente comprender el mundo. No hay forma de saber de dónde va a surgir el próximo descubrimiento. ¿Cuál será el sueño de la mente que rehaga el mundo? ¿Usted desde pequeño se soñaba con ciencia? Para ser sincero, eu non me lembro ter unha historia moi bonita, moi romántica, de ser un neno sempre, probablemente, curioso, pero non necesariamente tive en claro o que quería ser, que quería ser científico. Supoño que sempre me gustaron as preguntas, intentar buscar respostas, pero non teño unha lembranza clara, diáfana, de que eu fose, que estivese no campo estudando os animais pequenos ou cousas así. Creo que foi algo que se foi facendo co tempo. Eu tiñe moitas dúdas, por exemplo, en vez de facer biología, facer filosofía nese tempo, incluso matemáticas, non o teña claro. Creo que iso é importante tamén decilo. Aos estudantes, eu lle digo, non deben existir estas liñas directas, estas barreras. Eu fago biología, son biólogo para toda a miña vida. Uno pode mudar, pode facer química, logo facer literatura, por que non? Somos seres humanos, temos que abrirnos moito máis, a intentar facer o que nos guste e non estar encaixados nunha única ruta ou camiño. Última cuestión, xa, sabemos, temos coñecemento de que hai institutos onde poñen este programa algúns días da semana para os rapaces. Alguns deles igual están soñando pois eso, con ser científico, gustalle a ciencia. Por favor, gustaríame que lle lanzase un consello, que poden facer das súas vidas. Bueno, eu creo que
hay una máxima que o que segue, para mí que eu sempre, o que segue consegue, ¿no? Eu creo que se de verdade hai algo que se chama vocación, eu creo que a vocación existe, ¿no? E se alguén ten vocación, o vai conseguir, ¿no? Se alguén quere ser científico, dedicarse a facerse preguntas e a respostalas, que siga por ese camiño que o vai conseguir. Probablemente vai implicar viaxar polo mundo, pero eso está ben, creo, cando uno que facelo. Muchísimas gracias. Un placer. O protagonista de hoxe, o doutor David Posada, amosounos o camiño que debemos seguir todos para facer que este país, Galicia, sexa unha potencia en ciencia, non por ser algo obrigatorio, senón como unha inversión. Debemos cambiar o chip. Despedímonos, como sempre, cunha cita. Os países pobres creen que os países ricos invirten en ciencia porque son ricos, pero o que descoñecen é que moitos países son ricos precisamente porque invirten en ciencia.